Acuso a clase media, grandes e pequenos burgueses, porque eles foron e son os que traicionan o espírito sinxelo, enxebre e antergo de Galicia. Sobre o astro mudo, batendo as asas para a noite calada, vem em bando com pés de veludo, chupar o sangue fresco da manada. Só que essa guerra com seu ar se iludou. Eles franqueiam as portas à chegada. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. É fundamental seguir a mobilizarnos frente ao capital financeiro que busca ter o poder absoluto sobre as institucións políticas e financeiras, sobre os recursos naturais, sobre as vidas das persoas e sobre a soberanía dos povos, non duvidando para defender os seus intereses imperiais en promover e financiar guerras en zonas estratégicas do mundo que están a provocar millóns de mortos e de persoas, millóns de persoas desplazadas. Para aquelas organizacións sindicais e políticas que acreditamos en que son as contradicións e a loita de clases as que moven o mundo, as que determinan baixo que modelo económico e social desenvolvemos as nosas vidas, a data do 1º de maio simboliza tamén a loita por un novo modelo económico e un novo orden económico internacional máis xusto, solidario e democrático, que garante o dereito de autodeterminación das nacións e unha relación de igualdade e de paz entre todos os povos do mundo. Compañeiros e compañeiras, como non, a nosa comarca continúa a padecer os efectos non só da crise, sino tamén das políticas de dereitas impostas polo Partido Popular. Dende Madrid, dende Asunta, os datos da EPA confirman os máis de 80.000 parados e paradas, a destrución continuada dos medios de produción, como desaparecen todas as nosas empresas. Son innumerables os conflitos laborais da nosa comarca. Indiferencia mate máis que unha bala, unha doença, unha tentada suicida. Indiferencia mate máis que unha bala, o privado mate visto. Queremos traballar e non medita. Queremos traballar e non medita. Queremos traballar e non medita. Onde están eses postos de traballo do Partido Popular que tanto prometían os señores Rajoy e Feijó? Onde están? Son vanas promesas electorales coas que pretenden engañarnos. Efectivamente, compañeros, continúan perseverando na mentira. Legislan para os ricos, gobernan para os poderosos. Cocina, na rúa, a noite continúa. Nunca foron medidas pensadas para sair da crise. Foron medidas adotadas para quedarse de maneira definitiva e para que o gran capital siga obtendo beneficios a costa da explotación da clase traballadora e de todo o povo.
ladrós que percurades tidos nobiliarios, asesinos que mercades indulgencias e autos derradeiros modelo que vos leven o ceo. No nome do povo, eu vos acuso.